a profesión que me tocou levar. En isto do viño son un aprendiz, entonces estamos aprendendo, sempre me tuve a ilusión de ter unhas viñas, se era posible unha bodeguiña, aunque fora pequena, e se podíamos distinguirnos en algo. E bueno, pouco a pouco vámoslo logrando. Nunca encontraba ningún momento, ningún lugar de poder realizalo, pero bueno, con un pouco de ilusión e algunha axuda tanto de enóloga Silvia Marrao como de Cristina que ahora está axudando a venta e a promocionar o viño, pois bueno, vamos a ir un pouco adiante. Entonces nada, pois bienvenidos e non sei, nos podo contar moito máis aprendendo, estamos aprendendo, intentando facelo, poñendo moito cariño para facelo o mellor posible e que nada, que disfrutemos do viño e dunha bonita tarde en compañía. Nada máis, gracias. Ay, no.